Non, non podemos pagar o dezmo. A seca levou a colleita e o gando morreu de fame. Non temos que levar á boca. Pedide piedade ao noso señor de Andrade. Piedade? Mentres nós estamos enterrando os nosos, eles siguen esixindo como se nada pasase. Algo teredes que poidamos levar. Non podemos volver coas mans baleiras. Ou teremos que pagar o castigo, e xa sabedes como se paga iso. A fame é negra, a peste é negra, son tempos escuros, a morte non distingue entre nobres e labregos. Mais o señor de Andrade exixe o que é o seu. O recadador e os seus gardas voltaron ao pazo a través das fragas do río Eume. Os rumores de campesiños que se negaban a pagar impostos e dezmos chegaban xa antes ca eles. Os ventos de cambio, o son da rebelión, eran xa un latexo que medraba como medraría o trigo de ter habido choiva. Saímos no seguinte acto. Que sorte tes? Eu quería facer de morte. Eu non quero saír, xa non me lembro de nada. Veña, fago de morte, de señor de Andrade e de raíña de Castela, xa postos. Está todo o cole. A ver, a couga, ti entras, fas o teu ca man, xa verás como sae. O teu mola moitísimo. E despois fas o soliloquio. A promesa do final, a lembranza do perpetuo, a sombra alén da luz, dende o leito ao cadaleito. Brutal. Shh, silencio. Debemos darlle sagrada sepultura. Ben sabes que non hai nada sagrado neste mal que nos asexa. Purifiquemos con lume, recemos pregarias, para que non se peguen nas nosas almas a podredume destos corpos. Axeónllate! Non ouses mirar os ollos do teu señor, e fai boa memoria da misericordia que amosei ao deixarte traballar as miñas terras. O que alimentaba as boas xentes do campo era o espírito de liberdade, entre os medos da noite escura. Nada, non, se non o leo non me lembro de nada. A ver, oh, para xa con iso, que ademais é contaxioso. Onte sabíalo no ensaio, non? Si, pero... Pero nada, falo igual ca onte e xa está. Onte non estaba o teatro cheo, estaban ata os de bacharelato e as familias. Ti vasme matar antes de saír á escena. Quen verá o 15.000? Magnicidio no colexio Franciscanas. A morte ataca de novo. Ti lémbrate do que dicía Olga nos ensaios. O da luz, o patio de butacas. Rigardas, a escena. As revoltas están ás portas, meu señor. O son do pobo. O asedio podería durar meses. Non temos escapatoria. Poderíamos empregar o túnel. Non podemos. Alí descansan os restos dos nosos irmáns, arrincados de nós pola... Non o digas, nin sequera o menciones. Sentímola todos, non podemos finxir o contrario, está entre nós. Eu a sinto. Eu a sinto. Eu a sinto. Ti lémbrate do que dicía Olga nos ensaios. O da luz, o Patio de butacas. Iso é moi normal, os nervios non desaparecen. Se non hai nervios, non hai respeto pola interpretación. O de imaxinar a xente en roupa interior? Non, ou non necesariamente. Mirade arriba, erguede os ollos, mirade a luz, e o gran truco é pensar que non hai ninguén. Enteiro, enteiro, o mundo valeiro. A min axúdame, eh? Deixa oco para lembrar as liñas. Enteiro, enteiro, o mundo valeiro. Enteiro, enteiro, o mundo valeiro. A promesa do final, a lembranza do perpetuo, a sombra alén da luz, dende o leito ao cadaleito, nin na prata nin no ouro, nin nas pedras do tesouro, nobres, cregos e labregos, morrerán como galegos.